Señor conselleiro, estou encantada do que me di. Me sinto realmente representada, porque a súa democracia non é a miña democracia. A súa democracia é a dictadura parlamentar, esa democracia que vos ofrece. Mire, Pedro María Martínez, de 27 anos, Francisco Aznar, de 17, Romualdo Barroso, de 19, José Castillo, de 32, todos asasinados por orden do entón ministro Fraga Iribarne, o seu gran líder, ese sí que é o seu gran líder. E sigo dicíndolle, siguen utilizando as institucións de forma fraudulenta para o povo, defendendo os intereses do capital e permitindo que unha empresa se leve o que é dos traballadores e das traballadoras, do que é do povo galego comprado con dinheiro público, unha maquinaria que non podían sacar, e para facelo, o único que supero facer foi represaliar as traballadoras. Outro día, no programa do Intermedio de Guañó, me explicaba moi ben a súa momento de democracia. Decía, por que cada vez máis sociedades da fora do sistema? Porque cada vez o PP estreita o sistema e a súa democracia cada vez solo vense adentro os dictadores, os demócratas que damos fora do sistema, os dictadores que son de silencio, por favor. Réplica do conselleiro da Presidencia. Muchas gracias, señora presidenta. Señora Martínez, en primer lugar,